o cruceiro e tamén a finca da polémica aí no Viso en Redondela, porque, atención, xa vos dicíamos, hai un cadeado que pecha absolutamente esta finca que ten no medio un cruceiro centenario. Hai un ano vendeuse unha destas casas, novos propietarios, e cando chegaron os 3 novos propietarios dixeron que esa finca era deles, aí aparcaba todo o mundo, así que directamente pecharonla. Os veciños aseguran que non, que ese paso ten que estar aberto e, ademais, por este cruceiro que estades vendo aquí, cando son as festas patronais, procesionan todos os veciños por aí. Haberá procesión este ano? Preguntamos aos veciños. A costa eles, se deixaron libre, eles podían aparcar aí igual, non ter problemas cos veciños, e agora van ter problemas cos veciños. La entrada libre, nosotros no pedimos nada más. Eso es de toda la vida, que aquí yo voy ahora para 80 años, venía una procesión, yo la recuerdo de chaval, y nunca ha habido un problema de nada. No ano 30 se fixo esa casa, en 1930. E no 36 que a legalizaron, pero consta que teñen que deixar o paso de carro por aí por diante da porta. Esta é a opinión dos veciños. Obviamente aquí na Hora Galega sempre buscamos todas as opinións, todos os puntos de vista, e fomos intentar falar tamén coa dona desa casa, atención, que xa atendía onte aos nosos compañeiros do Galicia Noticias, e teno claro, di que ela se informou, xunto coa súa abogada, foron ao rexistro, á Policía Local, á Deputación de Pontevedra, e di que esa finca é dela, que lle chamaron a atención nada máis o primeiro día chegar aí co seu coche. Foi unha veciña a dicirlle que non podía aparcar, así que tomou esta decisión. Escoitade o que lle contaba onte os nosos compañeiros do Galicia Noticias e atendede, a xustiza ten que intervir porque ali no Viso a tensión é tremenda. Despois veredes o que viu un equipo da Hora Galega con tensión máxima entre a propietaria e os veciños do Viso. Fuimos a preguntar a la abogada, a la Policía Local de Redondela, a la Diputación de Pontevedra, a Infraestructuras. Nos enteramos cuando aparqué el primer coche, ya me vino la vecina, salió de la peluquería y ya me vino a decir que mi coche no podía estar en mi propiedad. Nos entraba todo el mundo. Terceras personas, la pescadera que le lleva el tercer vecino, todo el mundo.